A ampliación de puntos de recarga dispara lixeiramente a venda de coches eléctricos na comarca. A mellora da autonomía dos vehículos tamén incentiva esta opción entre os compradores. A alternativa do coche eléctrico comeza a ser unha realidade. A comarca do Barbanza vaise sumando pouco a pouco a esta realidade grazas a unha paulatina instalación de puntos de recarga, algo indispensable para que os condutores deste tipo de vehículos poidan cargalos, o que está a favorecer a comercialización destes automóviles. Era algo que demandábamos porque, bueno, é a pescadilla que se morde a cola, non? Se non temos onde recargar non podemos ter coches. Tamén vais incrementando eso, un pouco máis lento do que nos queremos, pero tamén vai subindo, sí. Puntos de recarga impulsados polas administracións como a Xunta ou o Goberno Central. Nótase no cliente porque o cliente ten máis facilidades e o verse con máis facilidades para recargar o coche, pois valora máis esa opción desa compra. Algo que sinala axudou a impulsar lixeiramente a venda deste tipo de automóviles na comarca. A verdade é que sí, o incremento sigue sendo positivo e todo axuda, claro. Outro aspecto que valoran os potenciais compradores é a duración da autonomía da recarga que se está a incrementar. A tecnología vai avanzando. Eu o consello que lle digo á xente é sempre o mesmo, que se acerque ao concesionario, que nós estamos aquí para informar, que non faga caso dos moitos bulos que hai no vehículo eléctrico, porque hai moita descoñecemento e moita información errónea, que se acerque, que pregunte, que nós para eso estamos para informar e logo, dependendo da casuística do cliente, pois para darlle unha solución ou outra.